A historia sitúase en Galicia durante a Guerra Civil Española e o franquismo. Daniel da Barca, un médico republicano, é encarcerado polas súas ideas políticas. A súa moza, Marisa Mallo, enfróntase ao seu pai e á ditadura para intentar salvalo. O garda Herbal é o encargado de vixiar a Daniel, aínda que ao principio despreza, pouco a pouco comeza a sentir unha extraña fascinación por el. Ademais, está namorado de Marisa dun xeito obsesivo e silencioso. Un dos momentos clave da novela ocorre cando Herbal asasina a un carpinteiro republicano e lle rouba o seu lápis de carpinteiro. A partir dese momento, sente que o espírito do carpinteiro o persegue, atormentándoo coa súa conciencia e o seu pasado. Co tempo, Daniel é condenado a morte, pero grazas á insistencia de Marisa e os seus contactos, a súa execución retrásase. Finalmente, consegue ser liberado e exíliase en América Latina, onde segue exercendo como médico e defendendo os seus ideais. Herbal, en cambio, queda atrapado na súa propia culpa e nunca atopa a paz.